o que queríamos trasladarvos hoxe desde o BNG foi o contido da proposta de declaración institucional que lles remitimos ao Grupo Parlamentario do Partido Popular e do Partido Socialista para facer unha rotunda e contundente condena da invasión militar rusa sobre a Ucraína, baseada en 4 puntos moi concretos. O primeiro, a condena á agresión de Rusia a Ucrania e a total solidariedade do pobo co pobo ucraíno. En segundo lugar, a petición dun inmediato alto ao fogo e a retirada das tropas rusas do seu territorio. O terceiro punto, o respecto ao dereito internacional, aos dereitos humanos e aos acordos de Minsk e traballar pola resolución do conflicto no marco da ONU e da OSCE. E o cuarto punto, o retorno á vía diplomática como única fórmula para resolver as diferenzas para acadar acordos de paz duradeiros. É unha proposta de declaración institucional que, ademais, todas as forzas políticas apoiamos xa de maneira unánime na Deputación da Coruña. Se o obxectivo é que o Parlamento de Galiza condene esa invasión militar rusa sobre o territorio da Ucraína, aquí temos unha declaración institucional que, insisto, xa foi apoiada por todas as forzas políticas deste Parlamento. Pero no BNG tamén moito nos tememos que o obxectivo do Partido Popular e do Partido Socialista é utilizar a dor do pobo ucraniano, a guerra que xa deixou a milleiros de persoas mortas e a máis de 2 millóns de persoas desprazadas e refuxiadas, que o obxectivo que persiguen con todo isto é atacar ao BNG. É o máis indecente, teño que decir, é o máis indecente que levo visto no tempo que levo neste Parlamento. E ao Partido Popular e ao Partido Socialista, desde o BNG, o que lles decimos con toda claridade é que en política non todo vale.